Bueno, empezamos os días rematado, como sempre, o Consello da Xunta de Galicia. Paso a darlle conta dos temas máis salientables que tratamos e acordamos. O primeiro, a proposta da Axencia Galega de Turismo, é unha continuación dunha medida, vai ser este o quinto ano, que serviu, sen unha dúbida, no seu momento, en recién saídos da pandemia, para estimular un turismo que tiña que volver a revitalizarse e, despois, revelouse unha medida moi eficaz para conseguir un obxectivo xa fora da pandemia, que é desestacionalizar o noso turismo e conseguir, ademais, un turismo interno, que os galegos viaxemos dentro da nosa comunidade e coñezamos, vayamos a sitios que están relativamente cerca e que moitas veces, ademais, os desplazamentos evitan que ese gasto turístico se produza fora da nosa comunidade. Por lo tanto, o que fixemos foi aprobar unha nova convocatoria do bono turístico. Van ser 16.000 bonos turísticos que van permitir, como decía, obter descontos en estadías en Galicia durante o vindeiro outono, é dicir, cando pasa a temporada considerada máis alta de movimento turístico. Vai ser 1 millón de euros e a previsión é mobilizar 2,5, a Xunta vai pagar o 40% do custe de estadía e o beneficiario o 60%. Cada persoa poderá descargar como máximo 2 bonos de 150 e vai ser posible, se descarga os dous, aforrar 120 euros en gasto turístico na nosa comunidade, e o período para disfrutalo, descarga vai ser a partir de xullo, o período para descargalo, e para disfrutalo será desde mediados, finais de setembro, ata o Nadal do ano 2025. Outro acordo en materia de turismo, dous acordos en materia de turismo, son convenios con concellos. O primeiro é un acordo co Concello de Ribadumia dentro da Estrategia de Turismo de Galicia, que tamén ten un apartado de turismo deportivo, destinada a serie de instalacións pensando a súa remodelación para poñelas como sedes preferentes a organizar campeonatos que supoñan a afluencia de moitas persoas, especialmente de outras comunidades autónomas. Pois é necesario acondicionar instalacións deportivas, e o que facemos con este convenio co Concello de Ribadumia, que busca renovar as instalacións deportivas de Barrantes e poder potenciar esa oferta turística relacionada co turismo deportivo. Vai ser, o investimento tal é 1 millón de euros, a Xunta aporta un 35%. Vai servir para construir un edificio que dote de novos servicios ao campo de fútbol, o pabillón municipal, e humanizar, ademais, e crear unha zona, un parque urbano na contorna. E outro convenio tamén da Axencia Galega de Turismo é co Concello de Oza Cesuras para rehabilitar parte do sanatorio de Parasón e convertelo nun albergue turístico. É un inmoble de estilo modernista, xa ten máis de 100 anos de vida, estaba concebido, foi construído como centro para enfermos de tuberculose, pero nunca chegou a entrar en funcionamento con esta finalidade. Por lo tanto, ahora queremos darlle unha nova vida a este inmoble. O investimento total son 520.000 euros, dos cales a Xunta vai a chegar 250.000. Outro convenio, a proposta da Consellería de Cultura co Concello de Mos para rehabilitar a antigua Casa Reitoral de Pitelos, un investimento de 200.000 euros. É un edificio do século XV, é un BIC, está protegido por seu valor patrimonial. Xa houbo no seu momento unha restauración, e o que facemos é completala, rehabilitando un muro perimetral, mellorando os accesos, acondicionando os xardíns e incorporando iluminación no exterior. Cambio de acordo de Consellería, a proposta da Consellería do Mar. O que fixemos foi aprobar unha segunda fase dun proxecto que xa se iniciara hai algo máis de ano e medio, e que busca recuperar unha especie emblemática en Galicia da que foi desaparecendo e de que apenas quedan bancos naturais na nosa comunidade. Estou falando da Ostra Plana Europea. Decía que pusemos en marcha a principios do ano 2024 un proxecto chamábase Ostreares, que o que quería era recuperar na zona da ensenada de San Simón o cultivo desta ostra. Naquel momento introducíronse casi 3.000 exemplares, reproductores, fíxose un seguimento das posibles patoloxías, e agora o que facemos é aprobar
a segunda fase, 200.000 euros, casi 190.000, que vai producir semente a partir destas ostras inicialmente implantadas e trasladalas, esa semente ao medio mariño, xa vixiados o desenvolvemento natural e xa facer un cultivo moito máis amplio. E outro acordo da Consellería de Mar, cambio de acordo, sigo na mesma Consellería, hoxe aprobamos convocar unhas axudas para que os grupos os GALP, os chamados Grupos de Acción Local do Sector Pesqueiro, participen en proxectos de cooperación entre eles. Estes grupos funcionan non só en Galicia, sino en outras comunidades autónomas e ás veces promoven proxectos conxuntos e estas axudas son para que os GALP galegos, hai 8 en Galicia, poidan participar nestes proxectos que se promoven conxuntamente. Con estes grupos no noso país, en España, e tamén os seus homónimos noutros países europeos. Van ser 750.000 euros e as iniciativas que se van a apoiar poden ser medidas para fomentar a economía azul en localidades costeiras, iniciativas para pôr en valor o patrimonio cultural marítimo ou proxectos que promovan novos empregos ou faciliten a remuda xeracional dos que existen. Sigo no sector primario, cambio de Consellería, Consellería de Medio Rural, hoxe aprobamos a distribución definitiva das axudas que proporciona a Consellería de Medio Rural para fomentar a conservación paisaxística e loitar contra a erosión na Ribeira Sacra. Vanse beneficiar ao redor de 800 viticultores, a cantidade que se distribuye son 1,32 millóns de euros e o que buscamos é que os viticultores manteñan a súa actividade nos ocalcos, que se sigan cultivando todas estas ladeiras na Ribeira Sacra e, polo tanto, que se manteña a paisaxe característica, a actividade económica desta zona. Queremos chegar a máis de 7.000 parcelas, está en 16 concellos, prácticamente a maioría dos que integran a Ribeira Sacra, e estas axudas, non a primeira vez, pero son especialmente importantes a piques, así esperemos, da declaración da Ribeira Sacra como Patrimonio da Humanidade, sen dúbida, unha das causas é o seu paisaxe, a actividade vitivinícola que ali se produce. E outro acordo da Consellería de Medio Rural, tamén de distribución das axudas, convocada no seu día, para impulsar proxectos que se desenvolven no medio rural, pero non están directamente vinculados ás actividades agrícolas. Son 2,1 millón de euros que van a apoiar 56 iniciativas, van consolidar 520 empregos que xa existían e crear 55 empregos novos e mobilizar casi 5 millóns de euros. Cambio de acordo de Consellería, proposta da Consellería de Emprego, os acordamos asinar un convenio coa Fundación Laboral da Construción para impulsar un proxecto que o que busca é seguir afondando na concienciación da importancia da seguridade laboral nunha actividade como a construción para evitar os sinistros. Só no primeiro trimestre deste ano 2025 houbo casi 1.931 accidentes con baixa neste sector. A verdade é que a inmensa maioría de carácter leve, pero un número moi elevado e, polo tanto, hai que seguir incidindo nesta cuestión. E o que facemos con este convenio coa Fundación Laboral da Construción son 200.000 euros, a Fundación aporta 80.000 e a Xunta os 120.000 restantes. O que se vai facer, de xeito piloto, en primeiro lugar, é formar un equipo técnico que vai percorrer toda Galicia, detectando as obras que non cumpran coa normativa en materia de seguridade, ofrecendo solucións axeitadas de carácter informativo, de carácter formativo, non sustituto da Inspección de Traballo, e, ao mesmo tempo, haberá unha comisión que vaya avaliando cada trimestre os accidentes que se producen, poñelos en relación coas visitas realizadas, e tamén faránse campañas para concienciar, seguir concienciando non os profesionais da construción, sino a cidadanía da importancia de, cando decidan acometer unha obra de xeito privado, sobre todo pequenas obras, que sempre contraten profesionais que estén familiarizados e concienciados na necesidade de cumprir a normativa de seguridade e hixiene na construción. E outro acordo ten que ver coa seguridade, neste caso a seguridade industrial, a proposta da Consellería de Economía. Hoxe dimoslle o visto e prace a activar un plan extraordinario de medidas en materia de seguridade industrial. Que buscamos? Está centrado este plan na concienciación e na promoción de boas prácticas na seguridade industrial. Van ser 310.000 euros e vaise facer en colaboración cos colexios profesionais de enxeñeiros industriais
e tamén cos concellos galegos. Hai moitas medidas, pero as principais, as que máis chaman a atención, primeiro vais elaborar por primeira vez unha guía para unificar os criterios agora dispersos e ás veces confusos que teñen que seguir os concellos para autorizar, dar permisos de instalación de atraccións feirais. Este é un tema especialmente importante. Tamén vaise elaborar material informativo sobre a seguridade en instalacións de gas ou alta tensión. Vaise facer unha revisión para mellorar e actualizar o protocolo actualmente existente contra incendios nos locais comerciais, especialmente nos máis pequenos, e tamén reforzaremos as actividades de inspección que se fan dende a Consellería. Cambio de acordo a proposta da Consellería de Facenda nas súas responsabilidades da Axencia Galega de Novas Tecnoloxías, Antega, e seguindo cun vieiro iniciado hai tempo que pretende a transformación digital das nosas pequenas e medianas empresas. Levamos tempo axudándolles para apercar novos equipos informáticos, para facilitar iso o teletraballo, para que teñan maior presencia en redes sociais, para ir incorporando paulatinamente a inteligencia artificial nas pequenas empresas, pois hoxe o que fixemos foi tomar un acordo para destinar 2,5 millóns de euros para un programa que vai ofrecer asesoramento sobre innovación tecnolóxica digital ás PEMES galegas para que poidan mellorar a súa competitividade a través da súa digitalización. Imos axudarlles para facer un diagnose de como están en canto a innovación tecnolóxica das súas empresas, se están ben, se necesitan tomar medidas, propoñerlles, por suposto, e tutelarlles nas novas melloras que haya que instaurar e tamén insistir moito na estrategia necesaria que deben ter respecto á ciberseguridade e o manexo do Big Data, que, sen dúbida, é algo que vai ir increcendo nos próximos tempos. Outro acordo da Consellería de Facenda, este nas súas competencias puras de Facenda, o que lle dimos a proposta da Consellería de Facenda e aprobamos, dimoslle visto bo, a ingresar xa, de xeito inmediato, 9,5 millóns de euros procedentes da liquidación definitiva, acaba de aprobarse, do Fondo de Cooperación Local do ano 2023. É unha liquidación que se fai unha vez que están pechados os datos, por lo tanto, cun ano e medio sempre de decalaxe sobre o ano e o que se refire, este ano 2023, vai ser un 10% máis que a liquidación do ano anterior e recordarlles simplemente que o Fondo de Cooperación Local supuso que no ano 2011, cando se instaurou, e isto procede do Fondo de Cooperación Local esta liquidación, colocou a Galicia, naquele momento foi a primeira comunidade autónoma que de xeito estable e aseguraba aos concellos unha participación nos tributos autonómicos. Dende entón, este Fondo de Cooperación Local foi aumentando en ano 2012 e a día de hoxe prácticamente un 50, un 47% máis o que reciben os concellos do que recibían o ano que se instaurou. Casi 168 millóns de euros con esta liquidación van recibir os concellos. E os máis pequenos, ademais, viron como aumentaron dende o ano pasado as cantidades que reciben do Fondo de Cooperación Local en un 8,2%. Por tanto, somos, según o IGAE, a segunda comunidade autónoma que máis apoios dá aos concellos a través de financiamento incondicionado, insisto, casi 170 millóns de euros, e, aparte, quero poñer unha cousa en valor. Saben que o venres pasado, na conferencia de presidentes, entregámoslle ao presidente do Goberno un modelo de decreto para que, canto antes, aprobe, se non o quere facer en Consello de Ministros, ao fixo unha vez, sexa mediante un decreto que se convalidaría, decreto lei que se convalidaría no Congreso, e transmitimos que non habería ningún problema seguro na súa convalidación sobre este asunto concreto, pero ten que aprobalo xa. Digolle porque nós estamos cumprindo coas liquidacións en tempo e forma. Isto é unha demostración que temos que facer os concellos, pero a día de hoxe estamos recibindo, por esta falta de aprobación de un decreto ou do que sexa para ingresarlle ás comunidades autónomas, neste caso de Galicia, as entregas a conta, estamos recibindo 127,5 millóns de euros menos o mes. Por lo tanto, se perpetuara, que agardemos que non, esta non entrega
ata final de ano, a Galicia estaría recibindo, pois, multipliquen 127,5 millóns de euros polos meses que ten o ano, así, ou sin casi, 1.500 millóns de euros que corresponden a Galicia porque veñen da liquidación dos tributos, a maior parte xerados aquí, e que non estamos recibindo. Ao contrario, o que estamos facendo cos concellos, que lle estamos entregando en tempo e forma a liquidación que ten que ver cos nosos impostos. Cambio de acordo á proposta da Consellería de Política Social, hoxe aprobamos unha nova convocatoria de axudas destinadas a entidades sociais por importe de 33,2 millóns de euros que veñen da porcentaxe que a Galicia lle corresponde por ese 0,7 que os contribuintes galegos adican a fines de interés social na súa declaración da renda. Dende o ano 2017, tras unha sentencia do Constitucional, esta distribución lle corresponde ás comunidades autónomas e, polo tanto, que facemos unha convocatoria pública entre as entidades sociais para valorar os proxectos e distribuir esta cantidade que, máis, pode chegar a algo máis, son 33,2, pode chegar a 35,5, unha vez que se confirme o reparto final dos fondos. Ten unha asignación provisional que se nos fixo dentro do Ministerio de Facenda e esperamos que aumente incluso non un 10% máis, pero casi. Vai dirixido, como sempre, a programas de atención á infancia, atención a maiores, prevención de violencia de xénero, apoiar as entidades na compra de equipamento, mellora dos centros, adquisición de vehículos adaptados, pois todos os finalidades que necesitan estas entidades sociais. Simplemente, a orden do ano pasado supuso apoiar a 155 entidades en 750 programas. Cambio de acordo de Consellería a proposta da Consellería de Infraestructuras, Planificación de Vivenda e Infraestructuras. Hoxe aprobamos a información pública que é o trámite previo a aprobar o proxecto de prolongación da autovía da Costa da Morte. Na actualidade, esta autovía une a Coruña co núcleo de Santa Irene, en Vimianzo. Non van investidos. O que aprobamos hoxe vai supoñer un investimento de 36,4 kilómetros. Se vai supoñer 5,5 novos kilómetros entre Santa Irene e a intersección da estrada que comunica Vimianzo con Camariñas. Xa digo, 5,5 novos kilómetros, 36,4 millóns de euros de investimento, e hoxe aprobamos esa información pública do proxecto. Inmediatamente empezaremos coa redacción do proxecto constructivo e a intención é licitar as obras estes 36,4 millóns de euros, 5,5 kilómetros, antes de que remate este ano 2025. É unha vía que cada día utilizan unha media de máis de 6.000 vehículos. Outro acordo da mesma Consellería, pero este materia de vivenda. Seguimos, como todos os consellos, dando pasos para conseguir ese objetivo de doblar o parque público de vivendas. Saben que asinamos acordos coas cidades para que puseran a disposición Chan e ali poder licitar vivenda pública. Este ten que ver co Concello de Pontevedra, cedeu unos 3 parcelas nas que imos construir 118 inmobles e este acordo ven deses 118, refírese a parcela na rúa Ernestina Otero, na zona de Tafís en Pontevedra, unha das 3 que nos cederon, e vai supoñer, hoxe aprobamos a redacción do proxecto, licitar a redacción do proxecto, 53 vivendas nesa parcela, do total das 118 que imos construir nas 3 que nos cedeu o Concello. Por lo tanto, en canto este redactado o proxecto, procederemos á licitación destas vivendas para cumplir ese obxectivo. Cambio de Consellería, proposta de Consellería de Medio Ambiente, e dentro do proceso que estamos seguindo para ir gañando tempo e cando asumamos o un de suyo a competencia plena en materia de xestión do litoral, que os trámites para poder desenvolvela estean o máis avanzados posibles. Como saben, unha das competencias que se nos traspasa, unha das potestades dentro desa competencia, é a concesión de permisos para usos e actividades nas zonas costeiras. Pois, hoxe, o que fixemos foi darlle luz verde a elaborar, e ter disposto canto antes, un procedimento unificado para simplificar e axilizar os trámites que permitan obter permisos relacionados con usos ou novas actividades no litoral. É dicir, coller o procedimento actual, simplificalo, modernizalo, por exemplo,
Básicamente, a día de hoxe se seguía facendo en papel, ímolo facer 100% digital. Había que presentar documentación ante varios interlocutores dentro dos mesmos ministerios. Queremos que haxa unha ventanilla única, un único interlocutor, e o que queremos, en definitiva, é acurtar, e ademais pode ser de xeito notable, os prazos para obter as autorizacións sen disminuir en absoluto a seguridade xurídica. O sea, que o que acordamos foi abrir a consulta pública para que todo o mundo poida, a partir de mañán, realizar alegacións suxestións durante o prazo dun mes e despois continuar o procedimento para, canto antes, poder desplegar todas as capacidades que esta nova competencia nos vai dar. Cambio de consellería, proposta da Consellería de Educación. A semana pasada, un acordo que ten que ver coa formación profesional, a semana pasada recordarán que anunciábamos a maior oferta de prazas de novo ingreso que nunca houbo na historia da FP en Galicia, casi 50.000, e hoxe o que facemos é seguir dando pasos a aprobar a inclusión dunha serie de novedades que se incorporan ao novo decreto da formación profesional que estará en vigor, agardamos, totalmente redactado, e agardamos que en vigor antes de que remate este ano. Cales son estas novedades que hoxe acordamos incorporar? Pois, primeiro, incorporar a FP non existía toda agora unha figura semellante a que existe nas universidades, a do profesor asociado, que son profesionais destacados con experiencia, que poden traballar en empresas, en entidades, e que poden, mediante este contrato asociado, dar clase aos alumnos nos centros de FP. E, ademais, abrimos a porta a que, de xeito puntual, se poidan constatar a expertos para dar clases ou para dar un pequeno ciclo, un ensino intensivo, expertos do sector productivo para un ensino moi focalizado en materias prácticas. Ata agora era moi complicado poder facelo no ámbito de FP. Outra novedade vai ser que promovemos o recoñecemento recíproco entre créditos entre FP e universidade. Ata agora, se unha persoa convalidaba un título de FP, superaba, tiña un título de FP, podía convalidar créditos no ensino superior, pero o que non se podía era facelo ao revés. Créditos universitarios, unha persoa, que tamén é posible, unha persoa con título, un grado universitario, non podía, se decía facer unha titulación de FP, non podía convalidar créditos que veñen dese grado universitario na FP. A partir de agora, con este decreto, vaise poder facer, o cal parece lóxico e facilita moito este intercambio entre persoas que queren dispoñer das dúas titulacións. E a terceira novedade, hai máis, pero estas son as máis potentes, é que este decreto vai permitir que se poidan diseñar títulos de FP de carácter internacional. É dicir, que se combinen parte do currículo galego, do currículo que se establece nos centros de ensino galegos, e parte dos de outro Estado. E, ao final, ese título terá carácter e validez en ambos países. Bueno, son incorporacións que ahora facemos, sigue o trámite do decreto, xa digo que a previsión é publicalo no último trimestre deste ano 2025, o decreto completo, para que poida estar en vigor, aplicarse no curso 2026-2027. Penúltimo acordo, os dous son de sanidade, os dos últimos. O primeiro que nos levou a acordar destinar 2,3 millóns de euros para poñer en marcha dúas novas plataformas no ámbito sanitario para reforzar a ciberseguridade en todo o que ten que ver coa utilización de novas tecnoloxías no ámbito sanitario. A Xunta xa puso en marcha no 2023 o plan de ciberseguridade, 10 millóns de euros, e dentro deste plan de ciberseguridade o sistema de seguridade que usa o Sergas xa recibiu no ano 2024 o máximo nivel, o máximo recoñecemento a través da obtención da acreditación do Esquema Nacional de Seguridade. É moi importante a ciberseguridade en todos os aspectos, pero especialmente nos aspectos médicos, e o que facemos é dar un paso máis para reforzala. Xa digo, 2,3 millóns de euros que van, por unha parte, desglosados 1,7 a mellorar a ciberseguridade dos equipos médicos que están conectados á rede e están transmitindo datos. Estou falando dos aparellos de diagnóstico, os dispositivos que manexan datos dos pacientes, as bombas de insulina, por exemplo, quirófanos intelixentes, ou todos os sistemas que permiten xestionar as infraestructuras sanitarias, sensores de edificios, aire acondicionado, bueno, todo o que permite manter en perfecto estado as infraestructuras sanitarias. Para isto iría o grosso
Da convocatoria, 1,7 millóns de euros, do coste da plataforma, 1,7 millóns de euros, e o restante, 635.000, van dirixidos a reforzar a seguridade das aplicacións dos Sergas que usan tanto os cidadáns na súa relación con Sergas como os profesionais da sanidade entre eles. Estou falando da plataforma de saúde, Sergas Móvil, Telea, e o que queremos é bloquear ataques que moitas veces se producen o que buscan é saturar o sistema con falsas peticións de servizos, coa intención de obter datos médicos de carácter persoal. Todo isto hai que seguir protexendo e para iso van estes 2,3 millóns de euros. E o último acordo, que explicará o conselleiro máis polo miúdo, é un doble acordo. O primeiro, o que nos levou a aprobar neste Consello a maior oferta de formación sanitaria especializada que nunca tivo lugar en Galicia. É a oferta sanitaria para o ano 2000, para o exercicio, máis ben, 2025-2026. 676 prazas destinadas ás persoas que aprobaran o MIR ou o EIR, que é o MIR en enfermería. Son 19 prazas máis que o ano pasado. Hai un incremento moi sustancial, se botamos un pouco máis a vista atrás. Hai unha década, as prazas que se aprobaban en oferta formativa hai unha década e as prazas que se ofertan agora supoñen, a de agora, un 77% máis. 381 prazas máis ofertadas no sistema formativo da Sanidade Pública Galega das que se ofertaban hai tan solo 10 anos. Unha vez máis, esta oferta formativa supón que convoquemos o 100% das prazas MIR de Medicina Familiar, 207, o 100% das de Pediatría, 27, e seguimos reforzando a nosa aposta pola saúde mental. Convocamos 58 prazas de saúde mental na Sanidade Pública para o vindeiro exercicio. E, ao mesmo tempo, decía que son dous acordos. O segundo acordo ten un enorme calado para seguir reducindo a temporalidade, o emprego temporal na sanidade pública. Imos ampliar a oferta pública de emprego do ano 2025 do Servicio Galego de Saúde ata chegar ás 3.460 prazas, que son 2.000 máis das previstas inicialmente. Ahora explicará o conselleiro, pero por darles unha pequena pincelada, entre as categorías profesionais que van a ofertar máis plazas nesta oferta de emprego público van a estar enfermería, pediatría, psicólogos clínicos ou médicos de urxencia. Pero para explicar máis polo miúdo, dou a palabra ao conselleiro. Bo día. Como ben de referir o presidente, no Consello de Xunta de hoxe abordamos dous informes da Consellería de Sanidade en relación a dous asuntos que teñen como objetivo último dotar o sistema sanitario público de máis profesionais e de favorecer a estabilidade laboral nos cadros de persoal do Servicio Galego de Saúde. Sabemos que o capital humano é o máis valioso que temos no noso sistema sanitario público e somos moi conscientes tamén das dificultades que supón o déficit acusado de profesionais que estamos a sufrir todas as comunidades ante a falta de medidas efectivas por parte do Goberno central, como se puxo de manifiesto de novo o pasado venres na conferencia de presidentes. Así, por un lado, e de cara a favorecer a formación dos profesionais sanitarios, no Consello da Xunta de hoxe presentamos a maior oferta de formación especializada da historia. Convocamos un total de 676 prazas de formación sanitaria especializada, 19 prazas máis con respecto ao pasado ano, o que supón unha suba de case o 3%. Incrementamos as prazas en formación MIR, 12 prazas en formación de enfermería, 3 prazas máis. Como sempre, nesta oferta anual, o Goberno galego e a Consellería de Sanidade tivemos moi en conta as necesidades asistenciais do sistema sanitario público, os recursos actuais dos que dispoñemos e tamén as necesidades futuras con fin de poder anticiparnos con esta nova convocatoria que oferta unha formación sanitaria especializada de máxima calidade. Unha das maiores dificultades de cobertura de profesionales témolo agora mesmo no ámbito da atención primaria. Por iso, para os anos 2025-2026 convocamos de novo 100% das prazas de medicina familiar e comunitaria, con 207, e a totalidade de prazas de pediatría, 27. No caso concreto de medicina familiar e comunitaria,
nas 6 últimas convocatorias, Galicia ven ofertando a totalidade de prazas acreditadas polo Ministerio de Sanidade. Outro dato destacado desta nova convocatoria é a forte aposta que facemos pola saúde mental, conscientes de que é un problema crecente tras a pandemia. Seguiremos incrementando a oferta nas unidades docentes vinculadas á saúde mental, acadando as 58 prazas, o que supón unha suba do 3,6%, e convocaremos 19 prazas de psiquiatría, unha máis que na oferta anterior, 2 prazas de psiquiatría infantil, 16 de psicología clínica, unha máis, e 21 de enfermería especialista en saúde mental. Desde a Xunta estamos a facer un esforzo moi importante para incrementar a capacidade de formación dos especialistas que serán necesarios para prestar unos servicios sanitarios eficientes e de calidade. Un esforzo que se demostra tanto no incremento de prazas desta nova convocatoria, insisto, a maior da historia, como nos recursos que destinamos. Reservamos 83,5 millóns de euros para financiar íntegramente a formación de especialistas sanitarios. Con todo, seguimos pedindo a implicación do Executivo Estatal para permitir que as comunidades contemos con facultativos que podamos contratar, con medidas que melloren a formación dos especialistas sanitarios, como a optimización do sistema de chamamento, de xeito que os aspirantes coñezan con máis exactitude o centro de destino ao que optan, a agilización da creación da especialidade de medicina de urxencias e emerxencias e apurar tamén a creación das especialidades de xenética médica e de xenética de laboratorio. Coido que estas medidas que estamos a pedir ao Ministerio de Sanidade son sensatas e viables. Estou seguro que serán medidas tamén efectivas cando se implanten. Así se demostrou coa eliminación da nota de corte na elección de prazas e coa recuperación da elección presencial que o Ministerio aplicou este ano, tal e como llevamos solicitando desde Galicia. Unhas medidas que teñen permitido acadar algo que celebramos como un gran éxito, que este ano non quedase ninguna praza sen adjudicar das ofertadas en Galicia e en España por primeira vez en moito tempo. O segundo informe que abordamos no Consello da Xunta tamén ten como objetivo último atallar o déficit de profesionais buscando a reposición de efectivos nos centros sanitarios, neste caso a través dunha oferta de emprego estable. Presentamos un informe que recolle a relación de prazas previstas na oferta pública de emprego do Servicio Galego de Saúde para 2025. Unha oferta que acadará as 3.460 prazas, 2.000 máis das inicialmente previstas. Esas 1.460 prazas iniciais que teñamos previsto incluir na oferta pública de emprego eran en aplicación da taxa establecida con carácter xeral a normativa básica estatal para a reposición de efectivos nos centros sanitarios. Esa taxa de reposición, como saben, é do 120% por ser o persoal sanitario un sector prioritario. Esa taxa pode incrementarse aplicando unha taxa adicional de reposición específica prevista na legislación. E iso é o que facemos agora no Goberno galego, con carácter excepcional para reducir a temporalidade e favorecer a estabilidade laboral dos cadros de persoal estatutario do Servicio Galego de Saúde. Isto supón 2.000 prazas máis, facendo posible chegar a unha oferta pública de emprego de 3.460 prazas para o ano 2025. 1.340 de persoal diplomado sanitario, 271 de persoal licenciado sanitario, 1.124 de formación profesional e 725 destinadas ao persoal de xestión e servicios. Aínda que a distribución concreta das prazas está por definir, entre as categorías que terán maior oferta de prazas estarán, entre outras, enfermeiro, facultativo especialista en anestesiología e reanimación, facultativo especialista en cardioloxía, facultativo especialista en pediatría, facultativo especialista en psicología clínica, médico de urxencias hospitalarias, técnico en cuidados auxiliares, celadores e pinches. O documento coa oferta pública de emprego do Servicio Galego de Saúde foi remitido esta mañá aos sindicatos representados na mesa sectorial. Para mañá martes está convocada unha reunión da mesa sectorial na que se abordará e negociará o texto do decreto da oferta de emprego público do Sistema Público de Saúde para o ano 2025. Antes da súa aprobación definitiva polo Consello da Xunta.
Polo tanto, na reunión de Goberno galego de hoxe abordamos dúas iniciativas importantísimas. A oferta de formación sanitaria especializada da maior da historia e unha oferta pública de empreo do Servicio Galego de Saúde que incrementa en 2.000 as prazas ata chegar ás 3.460. Dúas medidas que teñen como objetivo dar resposta a curto e medio prazo ás necesidades organizativas e asistenciais do Servicio Galego de Saúde, favorecendo unha maior estabilidade laboral aos profesionales do sistema sanitario público, que son o noso maior activo. Por a miña parte nada máis, e se tedes alguna dúbida ou pregunta. Boa tarde, conselleiro. Unha pregunta non relativo tanto a isto, sino como a que este xoves hai convocadas unhas concentracións para denunciar a situación das listas de espera pola SS Sanidade Pública. Eles din que, a pesar do plan de choque que aprobou e que puxo en marcha a Consellería, as listas de espera, comparado ao ano anterior á pandemia, siguen sendo moi altas. Entón, neste sentido, a pregunta é se consideran que ese plan de choque necesita algo máis de tempo para ver seus resultados ou prevén adoptar algunha medida máis ao respecto. Gracias. Vamos a ver, en relación a esta espera, por suposto que sempre se pode mellorar, estamos facéndolo, pero os datos son os que son. Somos unha comunidade autónoma que, en relación ás listas de espera, tanto quirúrxicas como de primeiras consultas, como de pruebas complementarias, das mellores de España. Por lo tanto, non podemos decir que sean as peores, ni son mellorables, por suposto que sí, estamos a facelo, é unha cuestión de tempo. As medidas non ten un impacto rápido sobre as listas de espera, e aparte a comparación con a prepandemia non ten ningún sentido, porque a demanda asistencial é diferente. Hai moita máis demanda asistencial agora que antes da pandemia. O importante é conseguir baixar os tempos de espera tendo maior demanda. Se faz eso, que estás facendo ben. Eso que estamos facendo. Que tal, bos días? Bo día. Nada, en relación aos datos que anunciaba agora, vexo que son 57 prazas, ou 58 para a saúde mental. Entendo que son 25-26, é dicir, eses profesionais estarían incorporados no 27, entendo plenamente. Pero quedan 2 anos, e desas total de prazas entendín que hai 2 especialistas para saúde mental infantil, ou psicólogos infantil. Psiquiatría infantil. Comento isto porque as asociacións din que o 20% dos menores de 18 anos están tendo problemas psicolóxicos graves, acuden obviamente á sanidade e hai un problema importante de listas de agarda. Non sei como van a solventar esta situación de aquí a 3 anos, ou sobre todo poñendo 2 especialistas en saúde infantil cando a ratio dice que son un 20% esa de menores. Gracias. O sea, vamos a ver, esto está dentro do que é a estrategia de saúde mental da Consellería de Sanidade. A intención é ir pouco a pouco incorporando a todos os psicólogos clínicos que tengamos a man para contratar. Xa sei que poden parecer poucas, o que pasa é que o número de plazas viene determinado por as centros que tes acreditados, e a acreditación non depende de nós, depende do Ministerio de Sanidade, de acordo? Si facemos agora un llamamiento a acreditar máis centros, que hemos feito, pero a realidade é que en menos de 2 ou 3 anos non nos van a dar acreditar máis plazas. É o problema. Vale? Por un problema que hai poucos e por lo que non podemos tampouco fabricar máis. A realidade é que todas as plazas de psiquiatría, pediatría e medicina familiar comunitaria acreditadas se convocan. Listo. Moitas grazas. Hola. Dúas cuestións. A primeira, dicía unha fiscal xefa de sala do Tribunal Supremo, da Sala do Penal, que os abrazos a ellos que dar as vítimas, non os agresores, en referencia á despedida que lle brindaban dentro do Goberno galego o señor Villares. Non sei se arrepinte dese acto de despedida ou se fose hoxe se o faría de outra maneira.
Por outro asunto, quería preguntarlle tamén sobre esa neutralidade ideolóxica da que se fala dende a Consellería de Educación, que está sendo criticada dende a comunidade educativa e din que unha forma de control da Xunta sobre os centros. Que lle parece? Gracias. Sí, mire, respecto á primeira pregunta, expliquei, xa respondín esa pregunta, fixeronme outro día en Barcelona, creo que quedaron as miñas razóns, as motivacións claras. En todo caso, eu confío moito na objetividade da Xustiza, e a Xustiza son todos os operadores que actúan nela, creo que non é bo mezclar unhas cousas con outras. Por lo tanto, creo que as opinións dos que traballan na Xustiza que deben quedar na Xustiza e as opinións que teñen máis que ver coa política pois deben quedar na política, sinceramente. E respecto á segunda pregunta, bueno, eu creo que a ninguén debe molestarlle as propostas que fixa a Consello de Educación son dúas. Reforzar a autoridade dos docentes, creo que isto é importante, creo que ninguén debería estar en contra, e garantir a neutralidade ideolóxica no ensino, e que o que se moleste por isto, e algúns parecen molestarse especialmente, habería que preguntarse por qué. Que lles molesta? Que mal hai? Creo que é perfecto que o ensino sexa ensino e que sexa neutro do punto de vista ideolóxico. Os rapaces a escola van a aprender, por lo tanto, todo o que ten que ver con ideoloxización creo que debería quedar fora do ensino. Neutralidade, que tanto como decir obxectivar o ensino, creo que é algo bo, sinceramente creo que é algo que aproba a maioría. E os que se molestan, habería que preguntarlles por qué. E os que se molestan tanto, habría que preguntarlles por qué lles molesta tanto. Buenos días, presidente. Queríamos preguntarle por qué, sabiendo usted desde febrero la denuncia contra Villares, tardó el tiempo que tardó en apartarle, y también nos gustaría saber si usted comunicó al PP nacional que existía esa denuncia. Y al margen de la cuestión de Villares, nos gustaría preguntarle que nos hiciera una valoración de la manifestación de ayer del PP y también del procesamiento del fiscal. Sí. O sea, son 4 preguntas, un momentiño. Un momentiño, que estoy apuntando. Bueno, un pouco de antes, esta pregunta se me fixeron. Esta pregunta xa foi respostada. Eu creo moito na xustiza, por incidir un pouco. O mellor xeito de protexer a liberdade, creo que, sinceramente, creer na xustiza e en que actúe a xustiza. No momento en que entrou o procedimento en fase judicial, coñecen vostedes cales foron as actuacións, que é renuncia ao cargo do señor Villares, por lo tanto, pérdida do aforamiento, xa non é conselleiro, xa non é aforado, e a partir de agora actuará a xustiza ordinaria. No primeiro pronunciamento judicial é en horas. Eu creo que este xeito de actuar o que está poñendo especialmente nervioso a oposición. Insisto que eu creo moito na xustiza, creo no Estado de Dereito, e creo no Estado de Dereito é dicir que eu nunca vou tratar como culpable a quen a xustiza non declarou como culpable. Creo que isto é fácil de entender. Outra cousa é que cando se produce un pronunciamento judicial, o primeiro, en canto se produce, en horas tomamos as decisións que tomamos. Respecto a si comuniquei o meu partido, está ben ver o Partido Socialista coa que lle está caendo, coa que parece que lles vai caer con todo o que está pasando, preocupadísimo por si o PP cumpre os seus estatutos. Pois que teñan toda a tranquilidade do mundo. Sí que os cumplimos, por suposto, e a comunicación, lles podo decir que os cumplimos, porque ao final o tema é preocupación do Partido Socialista. Está moi ben que teñan esa, así parece ser que non teñen que ter outra sobre se cumpriron os estatutos. Sí, perfectamente, sin ningún problema. Manifestación de onte. Bueno, eu asistín, o decía ali, non só como presidente do partido en Galicia, sino tamén como cidadán que cree que así non podemos seguir. Isto, a política de algo tan serio como xestionar un país non pode ser estar vendo a ver canto máis aguanta o presidente do goberno. Eu tuve unha ocasión, e ademais decía yo ali directamente, que celebraba poder decirlo directamente que, na miña opinión,
A situación política ahora mesmo en España é insostible e o mellor é darlle a voz aos españois e aos galegos e que poidan decidir se queren seguir así ou queren un cambio de rumbo. Por lo tanto, onte, na manifestación, é o que queríamos decir. E este empeño de tantos ministros e ministras que saíron onte, que estiveron absolutamente calados durante todos estes días, con todo o que se estaba sabendo do Partido Socialista, ali calaron absolutamente. E, de repente, ese énfasis por falar todos a coro, como solen facer, é moi revelador de que o que estaban dicindo, de que foi unha manifestación inocua, un pinchazo, decían, había moitísima xente, eles o saben, e o seu empeño en decir o contrario, insisto, é moi revelador. Esta legislatura comenzou sendo inútil e se está convertindo en absurda. Non podemos estar todos esperando a ver canto máis aguanta o presidente do goberno, a ver que fai, ora falan dun búnker. A vida política non funciona así, hai que xestionar e non se está xestionando, non se aproba un orzamento, non se aproba unha medida, levan cousas a votar e non salen, así non podemos seguir. E respecto ao procesamento do fiscal xeral do Estado, acabamos de coñecelo, creo, na miña opinión, xa o era antes, e volvo ás decisións tomadas hai poucos días no seo da Xunta de Galicia na permanencia dun cargo tan importante como o fiscal xeral do Estado nas súas funcións. Entendo que despois desta decisión a situación xa se volve directamente insostible. Veremos o que fai, veremos o que pasa a partir de agora, pero se antes era moi difícil de entender, agora directamente é imposible a continuidade, na miña opinión, do fiscal xeral no seu cargo. Boa tarde, presidente. Dúas cuestións. A semana pasada o Concello da Coruña aprobou unha moción para apoiar a chegada do grao de Medicina á cidade. En paralelo, Abel Caballero demanda a Xunta 5 millóns de euros para que Vigo tamén acolla unha facultade de Medicina e a Universidade da Banca fara de ampliar a súa oferta de ciencias de saúde con graos como biomedicina. Algúns colexios médicos asegura que estamos a piques de que concellos como Sanxenxo ou Pollo reclamen a súa propia facultade. Se as solicitudes axustan á lei e existe demanda, pode a Xunta impedir que se oficialicen novos graos de medicina en Galicia? E, por outra banda, o concejal de Vivenda do Concello da Coruña declarou que, aínda que non teñen nada que acusar a Xunta polos tempos na tramitación da declaración de zona de vivenda tensionada na cidade, o feito de que a Xunta non comparta a medida impide que esta sexa realmente efectiva e pide que se extenda a declaración a outros puntos, como a área metropolitana a Coruña, para ver un verdadeiro efecto na baixada dos prezos do aluguer. A pregunta, contempla a Xunta declarar a área metropolitana zona tensionada por iniciativa propia? Grazas. Un momentiño. Joder, que son moitas preguntas. Bueno, a ver se me acordo de todo. Se non, disculpe, volvemos a facelo. Vamos a ver. A Xunta primeiro non está para impedir nada. A Xunta está para tomar decisións cumprindo, por suposto, as normas no interese xeral. Por lo tanto, é o que imos facer. Isto non vai diso. Agora mesmo existe unha facultade de Medicina en Galicia por acordo, ademais, das tres universidades, é certo que dai anos, baixo unha serie de parámetros que teñen que ver coa docencia. Polo tanto, mañán vai se reunir, por certo, o Consello de Docencia Clínica e o que haberá que analizar se isto está funcionando axeitadamente ou hai que facer modificacións que, na miña opinión, xa adianto, que probablemente haxa que facer axustes. Por lo tanto, imos ver o que sale de aí, pero eu creo que hai que ser racional e hai que intentar que a capacidade de formar médicos, de formalos, como está facendo a todo agora, con todas as garantías, que sexan magníficos profesionais, que estén preparados para todo o que van ter por diante, importantísimas funcións, isto é o principal, moito máis alá de decisións que ás veces teñen que ver máis con reivindicacións máis centradas no local. E isto é o que ten que garantir a Xunta de Galicia, isto é o que se vai analizar mañán no Consello de Docencia Clínica, e se hai que facer axustes respecto ao como se está desenvolvendo ese plan de docencia, por suposto, haberá que facelos. Respecto á segunda pregunta, que me parece que era de zonas tensionadas, bueno, alégrome ese recoñecemento de que non hai nada que decir respecto dos plazos. Se non estiveramos tardado en resolver a solicitud de zona tensionada con Concello da Coruña, ao mesmo tempo que eles tardaron en solicitalo, efectivamente, desde que anunciaron, podíamos estar anos hasta concedela. Por lo tanto, está ben ese recoñecemento. Segundo,
Pronto empezan as excusas. Ahora resulta que antes de empezar a executalo xa están dicindo que non vai sair ben porque non contan co apoio da Xunta de Galicia. Eu creo que isto é pouco serio. A Xunta de Galicia manifestou, mo teñen escoitado moitísimas veces decirmo a min mesmo, a conselleira responsable e outros cargos do Goberno, que non creemos nas eficacia da declaración de zonas tensionadas, simplemente porque onde se declararon na súa inmensa maioría non é que non estén funcionando, é que están producindo o efecto contrario e perxudicial. E, polo tanto, non as declararíamos de oficio en ningún caso. Se algún concello quere facelo e asumir as consecuencias, porque haberá que fiscalizar como funciona todo isto a partir de agora, onde se declararon, se eses efectos que están anunciando que produciría se producen realmente, se quere facelo, a Xunta de Galicia autorizaría. A mostra é que acaba de autorizalo. É bastante revelador e pouco tranquilizador que antes de empezar a aplicar incluso a medida, acabamos de declararlo, o Concello da Coruña, según vostede di, xa está empezando a buscar excusas porque di que non vai funcionar. É preocupante, pouco serio e bastante revelador. E creo que máis ou menos está contestado todo. Que tal? Boas tardes. Outro día foi a conferencia de presidentes e hoxe coñecemos unhas declaracións nas últimas horas do ministro Torres que di que se non hai renuncias e se non hai empatía non vai haber acordo en financiamento nin multilateral nin bilateral. Non sei que opinión lle merecen estas declaracións. Gracias. Mire, a mí a conferencia de presidentes dixen, o presidente Sánchez buscaba unha foto seguramente xa o día da convocatoria un pouco intempestiva, sin avisala e sin moita planificación. O que buscaba probablemente era tapar outras cousas que pasaban ese día e, por desgracia, todo o que pasou despois hasta a mesma conferencia de presidentes confirmou todas esas impresións. Que tivéramos que apelar ao reglamento para introducir temas dos que queríamos falar, que o propio ministro Torres na sesión preparatoria se negara a introducilos, dicindo que deso non había que falar, non había que falar de financiamento, non había que falar de inmigración, non había que falar de entregas a conta, non había que falar de nada que non interesara ao Goberno. Houbo que recurrir ao reglamento para poder facelo. Por suposto, non houbo ningún intercambio de documentos, nos os pasamos, non recibimos ninguna resposta do Goberno. Eu mesmo lle dixen, dentro da reunión, o presidente do Goberno que agardaba, había ali moitos ministros, 13, 14, non sei cantos había, que ministros afectados polas propostas que Galicia presentaba xunto con outras comunidades autónomas, escoitar a súa opinión e intentar chegar a algún acordo. Os ministros non abriron a boca en 5 ou 6 horas que durou a reunión. Solo falamos en sucesión de monólogos outra vez, eso que pedíramos que non fora así, os presidentes e presidentas, e o presidente do Goberno, xunto coa presidenta da CEM. E ao acabar, o presidente do Goberno dixo que non veía consenso, o mesmo que di respecto ao financiamento autonómico, e que, polo tanto, non valía a pena nin votar. Eu preguntelle, eu persoalmente, se iso quería decir que non lle merecía a pena nin discutir, nin falar, nin discutir se aprobaba ninguna das propostas con as autónomas. E contestoume explícitamente, supoño, e se agardo que este na acta cando se levante, sí, eso es. É dicir, rexeitaba todas as propostas con as autónomas sin saber ni siquiera o que opinaba delas. Por lo tanto, home, que ahora veñan dicindo que non hai espírito. Mire, eu estuve, o decía ali tamén, en Robos e Preguntas, nas primeiras conferencias, nas últimas que fixo acompañando o presidente Feijóo, todavía era presidente o señor Zapatero. Se preparaban con tempo, se discutía ali e se chegaba a acordos, por moi difícil que fora, pero para iso hai que primeiro facer as cousas de outra maneira e segundo ter voluntade de chegar a acordos. Ese fracaso absoluto da conferencia de presidentes retrata moi ben o estado actual deste Goberno e as perspectivas que nos quedan de legislatura. Ser incapaz de levantar ningún acordo, casi buscar, na miña opinión, que non o soubera, retrata bastante ben o que ahora mismo o Goberno central. Hola, bo día. Señor presidente, usted antes, cuando mi compañera le preguntó si habían comunicado a la dirección estatal del partido esa decisión, usted ha confirmado que sí. Mi pregunta sería, ¿cuándo fue esa comunicación? ¿En qué mes? Si fue durante el mes de febrero que usted confirmó el otro día que fue cuando se enteró de la denuncia o fue la semana pasada cuando el exconsellero comunicó su decisión. Y también quería preguntarle sobre ese periodo de esos 4 meses, desde febrero a junio, a la semana pasada, ¿cómo fue su relación con el señor Villares? Si dentro del partido tomaron alguna decisión, alguna investigación interna o lo trataron con cierta normalidad. Gracias. Pues mire, le contesto a todo en una sola frase. Cumpliendo los estatutos y tal como marcan los estatutos.
Sí, presidente. Buenas tardes. En relación a este mismo asunto, quería saber en concreto si usted habló con el presidente Alberto Núñez Feijóo sobre la situación del señor Villares y si nos podría precisar cuándo, si fue desde febrero, si el señor Feijóo validó la continuidad del señor Villares o delegó en usted. Y después, sobre este mismo asunto, le quería preguntar también si va a comparecer en el Parlamento de Galicia, como demanda la oposición, y si usted volviese el jueves pasado, si repetiría el abrazo con el señor Villares, si teme que en un futuro le pueda pasar, digamos, factura políticamente. Decía ahora que no le gusta tratar a nadie como culpable, si realmente no es culpable, pero si va a tomar usted alguna decisión en el caso de que sea culpable, como dimitir. Gracias. Digo porque es que me hizo mucha gracia ayer la preocupación del Partido Socialista en estos momentos. Insisto, cumplimiento de estatutos, al señor Feijóo se lo comuniqué cuando hubo un pronunciamiento judicial, que por otra parte es lo que dicen los estatutos. Y respecto a... Bueno, es que vuelvo a decir, insisto, en un Estado de Derecho, todo el mundo entiende que yo desde luego no lo voy a hacer, insisto, voy a repetir esto, tratar como culpable a quien la justicia no ha declarado como culpable. Y a partir de ahí, usted me pregunta por el abrazo, yo vuelvo a decir, fue el agradecimiento a un trabajo mientras fue consellero, y a partir de ahí tiene que actuar la justicia, con todas sus consecuencias. Yo confío mucho en la justicia y los que intentan dictar sentencias antes que la justicia, los que siempre hacen de jueces, los que les encanta hacer estas cosas, pues supongo que pensaron lo contrario. Yo creo en la justicia y, por lo tanto, ahora le toca actuar. Bo día, presidente. Volvendo á conferencia de presidentes, Vivienda iniciará con País Vasco, Cataluña, Navarra, Asturias e Canarias as súas negociacións. O PSDG reprochaballe hoxe que renuncia a eses fondos de vivienda que sí que recibirán outras comunidades autónomas e vostede, de todos modos, non pechaba sellar un posible acordo nun futuro. Non sei que pasos se pensan dar e un pouco que opina das críticas da oposición. Grazas. Sí, bueno, claro, a oposición, en fin, na súa tónica habitual de falar sin moitos datos, e dares un pouco igual, non estuvo, non podía estar, lóxicamente, na conferencia de presidentes, pero é que esa proposta que o Goberno levaba, da que eu falei no meu turno, sin saber moi ben o que lle parecía o Goberno, eu dixenlle que me parecía algo estudiar. O problema é que cando chegou o momento de someterlas a votación, quen a propoñía non quiso someter a votación, porque dixo que, total, como non iba a haber acordo, nin siquiera votamos. Por lo tanto, é moi difícil decir se estás de acordo ou non en algo que non se somete a votación. Por tanto, esa proposta, saben o interés e o compromiso que temos en materia de vivenda neste Goberno, nesta legislatura. Por lo tanto, todo aquilo que contribuya a facela posible, temos que examinalo. Eu decía, o rematar a ministra de Vivenda, o rematar xa levantada a sesión da conferencia de presidentes, que esa proposta que facían, si ven con criterios flexibles, e que en realidad moitas das cousas que solicitaban para chegar a un acordo co Goberno en esa proposta xa estamos facéndolas en Galicia. Por lo tanto, esa porcentaxe de financiación, si ten a flexibilidade necesaria, se ten os prazos que permitan cumprir os compromisos que adquiramos, é unha proposta a estudiar. A mí xa me gustaría terme manifestado sobre eso, pero que non quiso foi o presidente do Goberno, que non se votou nada, porque quen dirixía a sesión dixo que non se iba a votar nada e que non había nada que votar, e se levanta a sesión adeus moi boas. Isto foi o que pasou. Claro, o Partido Socialista estas cousas non lle contan do seu partido, nin do Goberno, polo que vexo. Boa tarde. A semana pasada vostede, en relación á imputación do señor Villares, tivo mensaxes e xestos de apoio con el. A pregunta é por que non houbo mención á víctima, a presunta víctima, unha mensaxe en xeral a víctimas de violencia sexual. Tamén quería preguntar, porque vostede nas súas mensaxes traslada a confianza en que o que se vai demostrar é a inocencia do señor Villares. Quero preguntar se que vostede ten algún dato que se descoñece todavía públicamente ou simplemente confía na palabra dada polo señor Villares. E sobre outro asunto, sobre a neutralidade ideolóxica nas aulas, quero preguntar se considera que a educación religiosa entra dentro deste concepto de neutralidade. Grazas. No, mire, sei o que me contou o señor Villares e, por lo tanto, volvo a decir, pero que está nun procedimento judicial, que máis dá o que ahora son os xuíces os que teñen que pronunciarse de xeito obxectivo. Xa sei que algunhas persoas
isto non o entenden ben. Eu entendo perfectamente e como creo neso, o que teño que decir é que se pronuncien os xuíces. Dixen, lóxicamente, que un compañeiro que, si se pode demostrar a súa inocencia, para mí será unha boa noticia. Si do procedimento judicial non se pode demostrar, a Xustiza falou e eu non terei nada que decir. Respecto a pregunta que me facía, respondí, non teria que preguntar en Barcelona sobre esa cuestión e esa pregunta xa quedou respondida. E sobre a neutralidade ideolóxica, perdón, cal era? Sí, por neutralidade ideolóxica e neutralidade ideolóxica. Eso non quere decir que... Estamos falando de outra cosa, e os que se están molestando por iso son os que parece ser que non estaban aplicando iso. Estamos falando de ideoloxización, dende o punto de vista, ás veces, casi político, e o que non ten ningún sentido. Os pais e as nais, as familias, teñen o dereito de optar, e cando van a un colexio, digo, se ten carácter religioso, se é ensino concertado, aí hai cada un decide onde manda os seus fillos dentro das posibilidades que hai, que sei que a veces influyen outras circunstancias. E, por tanto, creo que todos sabemos perfectamente o que nos estamos referindo. E, insisto, cando algúns se molestaron moito, están dicindo ben as claras que, mellor, lles molesta deixar de facer o que estaban facendo. Sí, creo que entendín que comunicou a imputación de Villares a Feijóo a semana pasada. O sea, en febreiro non houve ninguna comunicación da denuncia co partido, creí entender. Outra pregunta é quen tomou a decisión da dimisión de Villares, se foi unha decisión súa, colexiada ou do propio Villares, e non sei se respondeu antes a compañeira se pensa comparecer no Parlamento como lle pide a oposición. Gracias. Sí, eu volvo a decir que eu les pediría simplemente que lean os estatutos e entonces entenderán o que se di respecto dese tipo de comunicacións. Despois, en canto tivemos coñecemento do pronunciamento judicial, pero que en hora se produciu a dimisión, pois nese intervalo de tempo foi cando lle comuniquei o presidente do meu partido. E cal era a outra pregunta, perdón? Quen decidiu a dimisión? Creo que estábamos de acordo, tanto o señor Villares como eu mesmo, en que será a decisión aceitada e, polo tanto, se tomou. Eu tiña claro e el tamén. Me gustaría que no Partido Socialista tiveran as cousas tan claras con todo o que estamos vendo, todo o contrario. Eu teño claro que fixo o que tiña que facer e que non podía facer outra cousa. Dando todas as explicacións convenientes. Teño sesión de control, supoño que a oposición falará destes temas. Eu, sinceramente, creo que o xeito de actuar, as decisións que se tomaron, vendo como se está actuando noutros casos na política fora de Galicia, creo que o que realmente está descolocando a oposición. Terei moito é a miña obriga. Se queren preguntar por este tema, eu, por suposto, contestarei. Nada diferente ao que estou dicindo agora, porque realmente é o que sinto, é o que hai e é o que se fixo. Bos días. Eu entendo polas súas declaracións que, digamos, non se arrepinte de ningún procedimento que tivo durante estes últimos días e, sobre todo, tras coñecer esa denuncia. Entendo que vostede está tranquilo co procedimento que está seguindo neste caso. Relacionada con esta, quería preguntar, vostede asegura que hasta que un tribunal non diga o contrario non hai un culpable, entonces o fiscal xeral non é culpable de nada a día de hoxe e, polo tanto, pode seguir no seu cargo porque non é culpable de nada. Entendo que tamén se pode trasladar esta reflexión que fai tamén aplicada ao fiscal xeral. E despois quería preguntar unha cuestión relacionada tamén coa manifestación do outro día de Madrid. Non sei se está vostede de acordo porque hai cargos do partido que non do seu partido que en privado non suelen estar de acordo con que se convoquen manifestacións ou se saca xente á rúa, xa van 6 ou 7 protestas. Non sei se vostede está de acordo con ese tipo de políticas que aquí en Galicia están practicando outras formacións políticas as que vostede critica habitualmente. Non sei se tamén apoia que o PP faga iso en Madrid. Gracias. Un momentiño.
Home, volvo a decir, creo que moitísima xente entenderá así, eu creo firmemente que as persoas sometidas a un xuizo son culpables cando a xustiza dictamina iso. Para eso está a xustiza. Por lo tanto, eu creo niso, eu creo que un Estado de Dereito básase niso. Despois, home, non creo que sea comparable, volvo a decir, en canto se produce, en canto entra o procedimento en fase judicial, porque é cando entra en fase judicial, cando se toma unha resolución, en canto eso se produce, temos coñecemento, tomamos a decisión, me preguntaban antes, o momento de quen foi, entendemos, tanto o afectado como eu mesmo, que non pode continuar no cargo, non debe, e, polo tanto, se toma esta decisión. Home, que se faga o paralelismo co fiscal xeral do Estado, que acaba, se os teletipos que acabo de ler, creo que así o reflexaban, de ser enviado a xuicio, despois dun procedimento moito máis longo, home, creo que a situación non ten nada que ver. A decisión que se toma é moitísimo antes de chegar a isto. Por tanto, creo que respecto aos momentos procesais e respecto ao impacto, xa non vou máis alá, non son comparables en absoluto. En canto entre en fase judicial, se deixa o cargo, se abre xuicio, se procesa e, bueno, saberemos o que pasa. Eu, dende logo, xa o dixen, se a situación, considera que a situación é insostible antes, dende o punto de vista dos feitos judiciais. Do fiscal xeral estou falando. E respecto á última, a mí sempre me escoitarán dicir, preguntaron moitas veces por diferentes manifestacións, eu respeto os manifestantes. Cando van de boa fe, eu podo dicir que onte me fun manifestar a Santiago, iba de boa fe, o dixen, non só como presidente do partido, sino como cidadán, a repetir o mesmo que lle dixen frente a frente o presidente do goberno 2 días antes en Barcelona, que isto non pode seguir así e que o mellor é que os españoles e os galegos se pronuncien como hai que pronunciarse en democracia a través de unhas eleccións. Moi ben, nada máis, non? Moitas gracias. Thank you.